É moi curioso como afrontamos a historia galega, porque eso tamén é unha cousa que comentamos, de que hai un pouco o mito dos vikingos como tipos invencibles, etcétera, etcétera. Insisto, quero dicir, cando vemos a narrativa galega, non sabemos cantas veces eles atacaron. É dicir, a información que temos é moi precaria. Entón, tamén, parte do que se nos conta ten que ver digamos, con victorias. É dicir, non sabemos cantas derrotas houve, Claro. pero sí, máis ou menos, temos unha relación de como sucederon as cousas no resto de Europa e en reinos máis, digamos, máis ricos, no reino franco, sabemos un pouco como funcionou todo eso, nos diferentes reinos de Britania. Entón, a historia que temos en Galicia é unha historia con bastante de éxito, en relación a eles. É dicir, na primeiro ataque, que os colleu desprevidos, totalmente, no 844, é dicir, colleu-nos totalmente desprevidos. Eran mogollón, é dicir, por lo que din as crónicas. Son rexeitados directamente e se les queiman, según as crónicas, 60 barcos directamente ali. Se les queman, eles despois continúan hasta Lisboa e vemos que eles despois, cando avanzan para o sur, van gañando. Pero cando chegan a Galicia, non. E isto pasalles varias veces. É dicir, que atacan... E que sucede en Galicia? Non lo sabemos moi ben. Pero sí sabemos que son rexeitados en numerosas ocasións. Sí sabemos que se realiza un sistema defensivo. Eso é único en Europa. É dicir, ese sistema defensivo de amplio espectro, é dicir, que fai, bueno, neste caso, por exemplo, os bispos de Santiago, eso é único en Europa do momento. É dicir, ese sistema defensivo. Nese sistema defensivo están, por exemplo, Lanzada, ou está Cedo Feita, que está preto de Pontevedra, ou outros puntos. Pero había máis puntos. E, ademais, sucede unha cousa. Temos unha chea de fortificacións na costa galega, pero unha chea, é dicir, moitísimas, que non sabemos moi ben, porque ainda están sin investigar desde o punto de vista arqueolóxico e non están na documentación, e podan que ten que ver con esta presión de piratas. Entonces, a costa galega é unha especie como de búnker, é dicir, de alguna forma. Só en Carnota temos 3 fortificacións, dúas delas claramente asociadas a ese período, é dicir, por documentación, que é a Fortaleza do Pindo e a Fortaleza de Canetum, de Canedo, e outra que nós intervimos de Torre dos Mouros, que non é exactamente unha fortaleza, pero que pode corresponder a ese período. Son Carnota, é dicir, e de aí tira para diante va seguindo todo o litoral. Entón, suma eso, suma o feito de que, por exemplo, que facían moitos vikingos? Os vikingos aliaban con un rei ou cun candidato a rei para destruir a outro, non? Entón, sempre iban xogando un pouco a zorra entre uns e outros, e apoiaban ahora apoiaban este, tal. Que ocorre? Que en Galicia o rei tamén é moi difuso. A veces está aquí, pero a veces está en León, a veces está en Oviedo. Aquí vai todo o seu ritmo e do seu xeito. Entón, non hai a quen apoiar, todos están entre eles enfrentados, pero digamos que o enfrentamento entre eles xa ven de serie en Galicia, entón, internamente, o cual, eles non saben moi ben onde meterse, os nobres que hai, como hai tantos nobres e moi pequenos, tampouco teñen a capacidade de soportar un exército mercenario. Por outro lado, as diferencias dentro de Galicia territoriais son enormes. Claro. É moi complicado. Pasa o mesmo que os franceses, é dicir, aquí non había maneira de meterlle dente desde un punto de vista como eles, por exemplo, como fixeron en Normandía, como fixeron en no Báltico, como fixeron en Irlanda. Por exemplo, en Irlanda, que se parece un pouco, a estrategia que tiveron en Irlanda foi máis que dominar todo o territorio, iban pouco a pouco, se asentaban nun lugar, facían unha especie de colonia comercial, ganaban territorios, iban picando un con outro. Eso nunca o chegaron a facer aquí, aínda que temos evidencias documentais de que eles asentan. Temos evidencias de dous tipos. Temos evidencias de que son os ocupas, é dicir, por exemplo, a Ostrava, que son unha das familias máis poderosas do norte de Galicia, lle ocupan unha granxa en Meirás, non sei se nesa granxa despois estaría vivindo Franco, pero lle ocupan unha granxa, é dicir, hai un traba que fai unha doazón a un mosteiro e que eu vos dono esta granxa, pero o problema que ten é que ten uns ocupas los romanos, que ten uns tíos metidos aí dentro, non? E sabemos de outro tío, a partir dun documento de Celanova,
que tamén, que lle ocupan a casa. Entón, é moi curioso eso. Non sabemos moi ben que pasa aí. É dicir, e despois tamén sabemos que hai un campamento deles no Ulla. O sabemos por un documento no que van delimitando a zona de Cordeiro e entonces un dos marcos, digamos, do Couto ou do territorio é o sitio no que estaba a cidade dos Lordomani, que é clarísimamente un campamento. Clarísimamente un campamento. Entonces, que pasa? Que a zona esa do Ulla tuvo unha presión urbanística enorme. Ahora vai salir o primeiro libro que, que aborda o tema dos campamentos vikingos en Europa, ainda vai sair agora, e de investigación faltalle moitísimo. Eu teño a sorte de participar nese libro, eu teño a honra de participar nese libro, é moi difícil localizar as pegadas físicas de onde están eles. Tens que ter unha sorte tremenda para localizalo, non? Entón, pero ainda así o que sabemos é que eles aquí se atopan un territorio terriblemente hostil. E é unha historia de éxito. Entón é moi curioso como moitas veces, fíxate, é dicir, cando ti colles, se ti buscas vikingos en Galicia, te van a aparecer un montón de fotos de, eu que sei, da romaría vikinga de Catoira, de outros sitios e tal. Fíxate dun detalle que é flipante, que fala moito de como a veces temos a nosa cabeza e temos o noso imaginario. Nunca vas a ver os galegos de frente. Sempre son atacando. Cando a nosa historia é ao revés. É dicir, é unha historia de éxito. Hai un momento ultra épico que cando o Obispo Rosendo e o Conde Gonzalo, que ademais debía ter algún lío grande con eles, destruen a Gundre. É dicir, Gonzalo mata a Gundre. É dicir, matan ao rei vikingo, reventan as súas naves. Nunca vemos a cara dos galegos. Sempre vemos a eles atacando. E, sin embargo, non temos o relato contrario, que é que realmente nós non sabemos se eles... Ahora podemos falar diso, pero o que é moi curioso é como nós non nos incluímos na historia. Nos entendemos como asentes pasivos nunha historia na que fomos tremendamente activos. É dicir, eles intentaron tomar Santiago varias veces. Un Santiago moito máis pequeno do actual. E non foron capaces. Porque o sistema, o que se pode ver agora, en algúns sitios, o sistema defensivo de Santiago foi brutal. É dicir, no século X. Un dos máis avanzados da Europa do momento. É dicir, un sistema con un foso de auga moi complexo, con unhas torres moi determinadas. Eles intentaron tomar Santiago, non foron capaces, en un par de ocasiones. E, sin embargo, tomaron moitas cidades europeas. York, moitísimas grandes cidades europeas dese momento. Entón, ollo, e despois iban para Andalucía, para o Mediterráneo, e facían as de Cristo, lá baixo. Sen embargo, aquí foi todo sempre moito máis controlado e tiveron moitas dificultades para construir unha especie de hegemonía. Sobre todo porque sempre hai moito debate. Había un historiador que decía, Emilio González López, que falaba de que eles intentaron asentar aquí. Os vikingos empezaron saqueando, pero no século X comenzaron a preocuparse, a querer ser señores feudais. Que comenzaron a querer ser xente con terras e señores, e foi un momento no que toman Normandía e empezan a colonizar moitos lugares, Sicilia, Sicilia, outros lugares, non? Eles queren ser, os normandos se queren xa convertir nunha especie de pobo e moitos outros. Entón, hai a dúda de se eles intentaron facer o mesmo en Galicia. Se eles intentaron asentarse en Galicia. Pero era moi difícil. Por eso que che digo, é dicir, porque era un territorio que non era fácil, porque non tiñas a quen destronar. Claro. Porque tú, como conseguiste o poder en Galicia? Ou vas sitio a sitio, buscando sitio a sitio, ou como consigues? É dicir, si cando chegou o Lancaster no século XIV, tivo que ir porta por porta. Sí. Nas cidades, porta por porta, Tuvo que ir, a ver, déxate, non había, non había ninguna soberanía central. Todos tiñan moi claro que eso era un reino, pero o rei, bueno, pois prefería moitas veces, se había problemas, pasaba as montañas por outro lado. É dicir, e estaba ali. Entón, non había eso, co cual, pode que lles interesara, porque quedaba no marco do camiño que era o Mediterráneo, era un espacio vizoso, interesante, pero era moi difícil conquistarlo. Se o comparamos con Normandía, con Inglaterra, que é outro chairo, coas zonas de Escocia nas que se sentaron, coa zona de Dublín, que tamén é super fácil de conquistar, eles tuveron unha cidade moi importante en Dublín, que Dublín foi moi vikingo. Isto non ten nada que ver, é dicir, non ten... Isto é moito máis complicado, en xeral, que o que eran todas as outras zonas de Europa.